Portas rotas, o falso teito podre, tapas de sanitarios incompletas, cañerías parcheadas unha e outra vez e radiadores enfarruxados. Este é o estado no que se atopan os baños do colexio As Covas de Meaño. Son os propios usuarios, a rapazada que estuda ali, a que nos conta como se atopan as instalacións. O principal problema dos baños é que están moi rotos, están sucios, non cheiran ben. Hai baños que non teñen nin a primeira tapa nin a segunda, son moi pequenos. Cando vas ao baño non te sentes a gusto neles, tiña unha goteira grande e arreglouse. As luces non van e non están ben. Pedimos que por favor os arreglen e a ver que se pode facer. Eles son membros neste colexio do Consello Escolar da Infancia. Comparten co resto da comunidade educativa o seu malestar por unhas instalacións que se atopan nun estado lamentable. A petición non é nova, xa que hai anos que dende o centro veñen solicitándolle a educación que tome medidas. O ano pasado si nos dixeron que os baños si se iba a empezar. Tamén nos decían que empezaríamos por unha parte, cales queredes. Nos creemos que son os baños íntegros dos dous edificios de infantil primaria que se teñen que reconstruir. Xa, é dicir, é unha cousa que hai que abordar xa a todos os niveles e deixalo zanxado porque creemos que é de vital necesidade. Segundo apuntan, a Xunta argumenta que neste centro xa se teñen feito outros grandes investimentos como a renovación da cuberta o verán pasado, unha obra matizan dende a dirección que xa se viña arrastrando dende o ano 2019. Con todo, creen que unha cousa non quita a outra. É certo que o verán pasado as obras foron inmensas de cuberta, o cual agradecemos pois moito porque era necesario. Se nos dixo que, bueno, que o ano pasado xa nos cubrirá a cuberta e que non xa estábamos cuberta unha parte e que non se podía facer máis. A preocupación polo estado dos baños tamén se estende entre os pais e as nais. Din que se trata dunha cuestión de salubridade. Estamos adiante dunha situación moi grave, trátase da salubridade dos baños, dunha cuestión estructural, non é unha cuestión de limpeza, non é unha cuestión sanitaria, senón estructural, é dicir, son os baños primixenios do centro, baños que xa utilizaron pais e nais de nenos que están agora mesmo sendo alumnos do centro e alumnas. Exixen un compromiso por parte da educación e non descartan ir máis alá á hora de facer presión. As medidas poden ser tanto en vía administrativa, tamén social, pois facer distintos tipos de reclamacións e incluso valorar no seu momento a vía judicial, é dicir, hai que tocar todos os paus se vemos que a Consellería realmente non cumple coa súa responsabilidade. Dende o centro tamén estudan pedir un certificado de sanidade que avalíe o estado dos baños. Pola súa banda, dende o Concello de Meaño trasladaron tamén a Educación unha petición propia sobre este tema.